Moi boa tarde, Xosé María Dios Diz, de novo. Hola, boa tarde. Ti que és da plataforma SOS Sanidade Pública, médico de atención primaria, estes días recibíamos unha nota de prensa na que denunciabades a mala xestión, ou a pésima, nefasta xestión do señor Almunia, do conselleiro de Sanidade e do señor Feijóo. Hoxe estaba lendo un artigo que ti publicaches en Nos Diario dicindo que xa pasou o peor ou non, e deixábamos así un pouco bueno, pois nesa incertidume que temos todos. Entonces, primeiro de nada, explícame que está pasando cos rastreadores famosos, que parece que é unha clave de todo, non? Claro, bueno, boas tardes, e a verdade é que en isto dos rastreadores pasa o mismo que pasa con moitísimas cousas en sanidade, que se di que se fai e non se fai, e que moitísimas veces se minte máis do que se di en realidade. Que pasa cos rastreadores? Si miramos o mapa da península, vemos que en cada comunidade autónoma pois hai 20, hai 50, en algún hai 60, en algún hai 70. Ben, pois en Galicia, e son palabras textuales do presidente en funcións da Xunta, hai 6.000. É dicir, algo chirría. Vale, 6.000, pudo decir, si o, é dicir, incluye a xente de medicina preventiva, a xente de saúde pública, incluye o persoal de atención primaria, pudo decir 20.000, que son os profesionales que traballamos en primaria. Non ten ningún sentido. É dicir, facer unha labor de rastrexador a unha persoa que ten outra función é un sinsentido. Primeiro, probablemente esa persoa este xa saturada. Falo concretamente dos médicos de primaria, falo de enfermería de primaria, falo de calquera que este en un centro de saúde neste mes de agosto tremendo, donde estamos entre 30, 40, 50 persoas atendidas, ben polo teléfono, ben de forma presencial, diarias. Non se pode, a maiores, facer unha labor de rastrexador. Un rastrexador que supón? Pois que tes que investigar a unha persoa que deu positivo e a todos os seus contactos. Según din os científicos, unha persoa normal, sociable, pois en un día, en 2 días, en 3 días, que cando se empezan a manifestar os síntomas, pode ter contacto con 27 persoas. Evidentemente, esas 27 persoas, cada unha delas, teñen contacto con outras 27 persoas. Entón, como vas a facer un seguimento atendendo a 40 pacientes diarios ou máis de todo este volumen de xente? E un seguimento donde o primeiro que hai que estar moi preparado, é dicir, para ser rastrexador e para que por teléfono alguén te atenda, hai que ter, pois, bueno, uns coñecementos mínimos, hai que ter un protocolo previo, porque o primeiro que sucede cando dis que eres o que eres e que vas a facer é que te colguen. Eso é o primeiro. Hai moita xente que non quere estar en este lío por nada, ainda que poda ter un positivo, se non ten síntomas e se non ten enfermedade. O primeiro é que te colguen. Entón, a partir de que non te colgan, eso leva tempo. É dicir, non se pode falar con unha persoa en medio minuto, en 2 minutos. Hai que explicarlle o procedimento, hai que explicarlle que se lle vai facer, hai que explicarlle que ten que facer un illamento probablemente, unha PCR previa que se dá positivo ten que illarse, que despois hai que investigar a todos os seus contactos, sean os que sexan, hai que investigar. É dicir, estamos falando de un traballo exhausto que probablemente nesas 8 horas diarias de traballo, pois o mellor contactas con unha persoa, é dicir, con os contactos de unha persoa ou de dúas. Se estamos falando de que son 500, 600, 700 os contactos diarios, pois necesitarías 500, 600 persoas diarias só para un contacto. Non sei se me estou explicando, pero a verdad é que rastrexadores como tal, cero. Cero. Sei que había unha empresa privada inicialmente con 20 persoas que sí que se dedicaron a isto. Ahora sei que hai 5 enfermeiras no Chou, en Ourense, que se están dedicando a... É dicir, claro, se tú dis en todas partes que tes 6.000, quedas como un grandísimo xestor, unha persoa que está invertindo en cousas importantes, como é saber que persoas poden estar contaxiadas antes de que manifesten os síntomas. Pero claro, se simplemente de boquilla, di 6.000 como pudeches decir 20.000, insisto, ou podedes decir 3. É dicir, é unha cifra que se di e cala, que ese é o problema, e cala. E entón, quedamos en toda a Península Ibérica, en todo o Estado español,
que en Galicia hai 6.108 rastrexadores, cousa que é mentira, que é falso e que se demostra no día a día do que está pasando. E que ademais se houbera eses 6.000 rastrexadores, como se está a decir, teríamos máis conocemento das conexións que hai entre casos, e parece ser que Galicia ten a primeira en opacidade. Según leía hoxe en varios xornais, toda esa información chirría, non? Claro, pero é que chirría tanto que les poden estar dicindo todo o que queran e, como din moitas veces en moitos sitios, e se lle fai caso, porque a credibilidade de Feijóo está a orden do día. Eu non sei como non o levaron xa para Madrid, xa o podían haber levado. Non sei como non o levaron xa, é dicir, unha persoa que en apariencia está tan capacitado e tan bo xestor e todo fai ben e se adianta, ademais, pero se adianta, claro, despois de saber que vai a pasar. Entón, así se adianta calquera. É dicir, se eu sei pola reunión da Comisión Interterritorial que pasado mañán van a decretar o estado de alarma no Estado, vou eu e o día anterior declaro o estado de emerxencia en Galicia. Por certo, estado de emerxencia que lle dá pé a todo o que está dicindo o señor Almuiña de decir que é o goberno central quen ten que facelo. En estes momentos non hai estado de alerta nin de alarma a nivel estatal. Está transferido todo ás comunidades autónomas. Teñen a capacidade, cando non a tiñan, se queixaban do mando único en Madrid. Agora que a teñen, se siguen queixando do mando único en Madrid, que ahora está en Santiago. É dicir, é protestar por protestar, facer oposición por facer oposición, e despois o problema de todo é que non se fai. Porque non se fai, porque estamos vendo que no día a día non se fai. E eu non quero decir que se faga todo mal. É dicir, o servicio COVID en estes momentos está funcionando de maravilla. Eu, como médico de primaria, falo con un paciente que sospeito que ten COVID ás 9 da mañán, ás 10 da mañán o están chamando e ás 13 ou ás 14 horas, é dicir, a 1 ou ás 2 da tarde, está facendo a proba. E ás 3, 4 horas temos o resultado. Isto que acabo de oír hoxe, que van a facer cribados aleatorios a 60.000 persoas en Coruña, eso que sentido ten? Que sentido ten que se faga? Xa se fixo un de 100.000, que non valeu absolutamente para nada, deu 0,3% da poboación que estaba con COVID positivo. Se fixo posteriormente outro a nivel estatal que tampouco valeu para nada. E agora se vai a facer de forma aleatoria, é dicir, a persoas que nin teñen síntomas, nin estiveron en contacto con ninguén, se lle vai a facer un cribado. Cando estamos tendo problemas de xente que tuvo síntomas e que non se lle está facendo a PCR, porque o sabemos, porque non en todos os lugares e en todas as áreas sanitarias funciona igual. Cando sabemos que non hai PCR para todos, é evidente que non se pode facer un cribado masivo aos 2.700.000 habitantes de Galicia. Non se pode facer porque é económicamente inviable. Hombre, pois o que deberíamos era todos esos recursos dedicalos a xente que está en grupo de risco. Interpreto, en vez de facer 60.000. É dicir, eu non sei quen asesora, di que ten un comité clínico, evidentemente, e sabemos quen son esas persoas. O que non sei se lles fai caso, porque despois, como portavoz el, pois o doutor Feijóo fai e desfai porque é a quen oímos. Entón, a partir de aí, un cribado aleatorio a xente que non ten, e xente que ten probablemente contacto con, estamos demorando ou non estamos averiguando, por eso dos rastrexadores é tan importante, non estamos averiguando quenes son esos contactos. Por que non invertimos aí os recursos? Temos PCRs, temos, en teoría, xente que o está facendo, que serían esos 6.000 rastrexadores, que eu te digo que non son máis de 20, pero bueno, 6.000 rastrexadores, bueno, pois pon a esa xente a traballar para localizar a esa xente que está en grupo de risco. Facer aleatoriamente un área e que pasa? E encontras de 60.000 que vai a facer. Bueno, mellor encontra 50 que teñen PCR positivo. E que? E que esos hubiéramos encontrados, é dicir, o ideal sería en grupos de risco encontrar a todos os que estuveron en contacto con. E esos os que estuveron en contacto con. Eso sí que sería eficaz e eficiencia. Pero bueno, facer un cribado aleatorio, insisto, xa se fixo, xa saleu que non valeu para nada, se gastaron cartos, se gastaron recursos, se saturou a primaria con máis traballo, independentemente agora dos rastrexadores, porque xa digo que en unha xornada completa non das máis que para unha ou dúas persoas a todos os seus contactos. Imagínate con 40 pacientes. Entón, que estamos dicindo que facemos, resulta que non facemos e ainda por riba sobrecargamos. Porque, claro, seguimos sin ter sustitutos.
o veíamos no Grove hai 2 días, de 7 médicos había un. Como podemos permitir eso? Como podemos... É que hai varias cousas sobre o que eu estou vendo estas semanas, se comentaba hoxe pola mañán cando te pedín unha entrevista, e é que hai un montón de dúbidas e de información contradictoria. A xente do común nos preguntamos cousas, porque moito lanzar o mantra de sentidiño, que claro, lóxicamente temos que ter, bueno, pues, prevención, pero eu entendo que xa con toda a enfermedade infectocontagiosa. É dicir, deberíamos ter unha cultura de toda a enfermedade infectocontagiosa, saber que facer, non? Pero logo vemos cousas que nos chaman e nos chaman moito a atención. Esta fin de semana había manifestación de xente en Madrid que eu sei de boa tinta que hai grupos de extrema dereita que están azuzando pues, un montón a información contradictoria e un pouco a rebelión popular, pero tamén sei que hai médicos, doctores, que cuestionan enormemente, con moito cuidado, con moita prudencia, pero que cuestionan as medidas de prevención que se están facendo, porque se están facendo o show. Entón, en comparación co que se está facendo noutros países europeos, por exemplo, co tema das máscaras, en comparación con como se están cos protocolos que se están levando a cabo nas escolas ou co inicio das escolas, agora en setembro, hai moitas dúdas. E hai outra pregunta que esta é miña propia, e eu xa lanzaba pola mañán. Empezastes a decir cales son os síntomas, a sintomatoloxía COVID. Tusir, a febre, perdón, a tos, a dor muscular, a diarrea, e despois cal era outra, me acordo. As náuseas e os vómitos polo medio. E vómitos. Bueno, pois a diarrea. A mí me decides iso e eu xa pasei iso hai anos. Por gripe, por un proceso viral de verán, por unha indigestión, é dicir, por un catarro común que se me complicou. Como de cara ao inverno e de cara á campaña da gripe se vai facer, se non existen eses rastreadores, se non existe un protocolo claro, como habedes de facer para descartar, e aí xa falaste como médico, para descartar que patoloxía é tendo a mesma sintomatoloxía. Entendo. E que se vai facer? Se unha persona está a tusir e ten fiebre alta e ten dor muscular, que facemos? Nos confirmamos. Unha PCR en unha hora. Con eso descartas... A ver, vamos a poñernos desde o principio. É dicir, por que facemos fiebre, tos, dor muscular, náuseas, vómitos? Porque é unha secuencia de clínica que aparece. É dicir, se empezas con unha gastroenterite sin fiebre, é raro que sea. Evidentemente, unha consulta telefónica ou unha consulta con un fonendo, máis que nada é que te conte o paciente e que tú vayas interpretando esos síntomas. Pero a secuencia de que empezou con fiebre, a continuación con tos, a continuación con dor muscular, a continuación tuvo náuseas, vómitos, bueno, esperemos que non chegue a esa fase, e a diarrea, que non chegue a esas fases, entonces estás interpretando que pode ter ou non ter un proceso respiratorio por un virus. Eso chegaches a esa conclusión. Que é o máis importante? Se é un proceso gripal, pois o vas a tratar como unha gripe, como a tratamos hasta xaneiro deste ano. O máis importante é descartar que sexa un coronavirus deste tipo, porque sabes que o virus da gripe tamén é un coronavirus, pero totalmente diferente a este que nos está afectando en esta pandemia. Este é un virus novo. Por eso, as contradicións moitas veces do que se vai dicindo, que o mellor se contradí 48 horas despois porque se está averiguando e se está sabendo que pasa con este virus. Con este virus non temos o coñecemento completo. Nos pensábamos que era como un coronavirus e que actuaba como un coronavirus. E sabemos que dá unha enfermedade leve, a non ser que teñas unha pluripatoloxía, que seas grupo de risco, maior, etc. Que teñas outro tipo de patoloxías. Pero entón, se tú con un paciente que estás con él ou te está explicando que lle pasa, empeza a relatar os síntomas, fiebre, eu o que faría primeiro sería falar co departamento, facer un análise de COVID, co cual en unha hora o están chamando e eu en ese día vou a saber se
ten ou non ten unha PCR positiva. Se me dá unha PCR negativa, me está descartando que en ese momento, igual dentro de 3 días pode telo, por eso cuidado cos negativos. Os negativos son para o momento en que se fixo a proba, pero os positivos son positivos. Se sale positivo, pois xa pos todo o dispositivo en marcha de que pode haber un coronavirus deste tipo que estamos falando para unha enfermedade que se chama a COVID-19. Se nos dá negativo, pois xa sabemos que temos que tratalo como os tratamos hasta xaneiro do 20, sin outro problema máis que se precisa un antibiótico porque precisa un antibiótico ou consideras que precisa un antibiótico, broncodilatadores, antitérmicos, antidor muscular, etc. O trataríamos como se tratou sempre o proceso gripal. Con respecto á gripe en si mesma, e esta gripe en concreto, porque ao final é unha gripe, porque os síntomas son similares a unha gripe, pero evidentemente dun patóxeno totalmente descoñecido, que estamos todavía averiguando moitas cousas del, pero hai que poñelo no seu contexto. Eu decías antes e falabas do de Colón. E eu creo que é importante, unha vez explicado que os síntomas van por ese orden, entonces xa podes saber como empeza e como evoluciona. Con respecto a isto de Colón, evidentemente incluso hai profesionais e hai médicos. Tamén nos antivacinas hai un montón de profesionais e hai un montón de médicos. Eso non di nada. E máis cando alguén trata de chamarse médicos pola verdad, cando quere decir que os que non participamos, esos 20 ou 25 que son, os outros millóns de médicos estamos médicos pola mentira. Non entendemos tampouco ese nome, non me parece moi prudente para unha organización. Pero, bueno, todo pode ter a súa explicación. E, evidentemente, se se quere dar unha explicación, se vai a dar hasta para defender a pena de morte. Todo ten o seu argumentario. Que sucede ca xente de Colón? Que, evidentemente, non digo manipulados, pero estaban incitados. Sabemos que vai haber unha moción de censura pronto provocada por Vox. Sabemos que mover a calle, mover a rúa é importante para ese caldo de cultivo. Sabemos que hai moita xente que é moi sensible a... E depois a teoría da conspiración. Aquí todo o mundo ten a súa, que los ovnis e que a Tierra es plana. Bueno, pois cada un ten o seu argumentario e a partir de aí todo se pode xustificar. Os máis prestixiosos especialistas do mundo, os países máis importantes en investigación do mundo falan de que hai unha pandemia grave, por un virus descoñecido, non temos tratamento directo, agora aparecen algunhas cousas, non temos vacina, entón estamos en risco todo o mundo. Tamén ese outra, porque unha vacina que está pasando ahora co de Rusia, está pasando unha vacina onde se vacinen 5 millóns non vale absolutamente para nada. Para nada, onde se vacinen só os rusos, onde se vacinen só os brasileiros. Eso non vale para nada, ten que ser unha vacina universal. Estamos falando dunha pandemia, non dunha epidemia localizada en un lugar determinado. Entón, ou vacinamos a toda a poboación mundial ou o virus seguirá circulando. Entón, a partir de aí, que quería decirte? Que poñamos no seu contexto o que está sucedendo. Un exemplo moi claro. No ano 2018 se afectaron de gripe no Estado español 800.000 persoas. Evidentemente non se falaba todos os días durante 15 minutos en cada telediario, nin había programas especiais, nin abrían as portadas dos periódicos. Levamos afectados de coronavirus 320.000. 800.000 contra 320.000. No ano 18 de gripe morreron no Estado español 15.000 persoas. 15.000 persoas morreron, non salían todos os días nos telediarios, non estábamos todos os días a ver como estaba a curva da gripe, se hoxe morrían 15, mañá morrían 20 e pasado morrían 17. Nin de coronavirus, diti que levamos 28.614 a día de hoxe. Son máis, pero xa levamos 8 meses. É dicir, cando falábamos de que levábamos 25, 26.000, estábamos falando en 2-3 meses, que foi a partir de marzo, cando aquelas curvas tan impresionantes. Entón, si relativizamos o tema, e estamos falando do 0,001% da poboación, que sucede? Que hai unha psicose, e hai a quen lle interesa manter esta psicose, donde parece que é o único que existe. E estamos falando de pouca poboación, importantísimo, evidentemente, e temos que seguir investigando, e temos que seguir pelexando, e temos... Que sucede? Que se no ano 18 estuviéramos todos os días, durante 15 minutos en cada telediario, todos os periódicos, todas as emisoras de radio, falando de que hai unha gripe, pois imagínate que son 800.000 os afectados, e agora levamos 320.000. Entón, hai que relativizalo todo, e hai que saber onde estamos, e hai que saber que hai cousas que, evidentemente, se isto é importante, hai cousas que tamén son moi importantes. Quero decir, pois tratar a diabetes, pois tratar as enfermedades pulmonares,
as obstructivas, tratar o asma, tratar... É dicir, estamos falando dunha poboación moi importante afectada por un virus que non controlamos e que provoca unha serie de acontecementos posteriores. Xente que ten que estar en UCI, xente que queda con secuelas, xente que morre e xente que se cura, un montón dela. Bueno, pues hai que relativizarlo, hai que poñelo todo no seu contexto. Importante, por suposto, pero hai que ver por onde veñen tamén as agresións ao propio sistema, e hai que decir o bo e o malo do sistema sanitario. E ten moitísimas cousas boas, moitísimas. De feito, pensemos na vacina do SIDA, que despois de 11 anos de que se descubreu o bicho, seguimos sin vacina. E van 11 anos e seguimos sin vacina. Aquí vamos, pois desde marzo, desde abril, que se empezou a investigar dicindo que era un coronavirus diferente e que non valía a vacina da gripe do ano pasado, e levamos 6 meses. E en 6 meses temos xa investigadores en fase 3, que hai que ter cuidado con eso. Porque non hai, é dicir, o problema, tú non podes adiantar os prazos burocráticos dunha vacina, pero a valoración das secuelas e dos efectos secundarios tens que esperar meses para que eso se poda comprobar e ver que, primeiro, que é eficaz e, segundo, que non dá secuelas. Entón, levamos, pois eso, 6-7 meses investigando sobre este tema. Entón, a partir de aí, primeiro, relativizar o problema, é un problema gordo, é un problema grave, é un problema novo, pero tampouco estamos falando de que isto é... que va a ser a muerte del mundo e que va a haber un apocalipsis. É que sabes o que eu encontro? É moi difícil atopar información sobre sintomatoloxía, é dicir, que número, que porcentaxe de xente de 100.000 habitantes chega a UCI de afectados, ¿no? Que nivel, que porcentaxe de afectados ou contagiados chega ao hospital ou ten que padecer hospitalización e que porcentaxe, cando estamos falando dos asintomáticos e demais, ou xente que ten sintomatoloxía leve, é dicir, a maior parte da xente pasaría a COVID perfectamente. Sí, moitísima xente. Que sucede? Que isto ten unha parte boa e ten unha parte mala. É dicir, por facer un pouco de historia, en Gran Bretaña, e o epidemiólogo máis importante do mundo estaba en Gran Bretaña, e falaba da inmunidade de rebaño, que a traducción vaya por Dios, que era inmunidade de grupo. Entón, si todos nos inmunizamos, entonces é maravilloso, porque todos teremos inmunidade para cando volva o bicho, pois estar todos inmunizados. Que sucedeu? Que con esa teoría empezaron a morrer todos os días un montón de xente. Entonces, que goberno soporta que morran? Intentou Johnson en Gran Bretaña, ou intentou Trump en Estados Unidos, e o sigue facendo Bolsonaro en Brasil. E o fracaso é rotundo. Que sucede? E en Suecia tamén se está levando a cabo eso. Bueno, sí, no, e algún alao que sigue mantendo esa teoría da inmunidade de grupo. Entón, se tú consigues moita inmunidade de grupo, cando veña, pois agora no outono, que pensamos todos que vai haber un repunte, pois a xente vai estar inmunizada e vai a ser máis leve. Aquí non sucede eso. É dicir, aquí a poboación afectada é tan baixa que non vamos a ter inmunidade de grupo. A inmunidade vai a ser, e aínda por riba, non sabemos canto dura esa inmunidade, porque como é unha enfermedade nova, non o sabemos. Sabemos que hai xente que pode en un mes volver a contaxiarse, non sabemos se é a mesma enfermedade ou se é un rebrote ou que. Non o sabemos porque non temos estadísticas, non hai estudos científicos que nos estén dicindo cal é a evolución desta enfermedade. E non porque non hai tempo, é dicir, isto hai que falalo a 6 meses, como vamos a saber se ten inmunidade a un ano a xente de Wuhan? Pues temos que esperar un ano e mirar, sacar de sangre e ver se teñen anticorpos para poder defenderse contra esa enfermedade. Quero dicir que estamos aprendendo todos os días, pero todo o que estamos aprendendo tamén está coxo no que decías, en labores de investigación, de cantos afectados hai, de cantos entran en UCI, de cantos... Se saben as cifras globales. E esas cifras globales, pois bueno, tampouco son tan dramáticas postas nun contexto amplo de 46 millóns de habitantes no Estado español, e que ven a ser o 0,001 do que estamos falando. Sería casi unha enfermedade rara. Vouche pedir unha predicción. Eu xa sei que non tes unha bola de cristal, pero vouche pedir unha predicción, porque moita xente nos preguntamos, non? Estamos vendo como pechan locales nocturnos, despois de que se gastaran un montón de cartos en habituar, en preparar todos os protocolos e demais, e agora, bueno, aparte da crise económica que nos ven, canto tempo máis
vamos ter que estar con esta situación. Con esta situación de máscaras, de xel hidroalcohólico, ou vamos ter que adaptalo per secula seculorum? Verás que fácil é. Só ata que aparezca un tratamento. Só ata que a vacina sexamos que é eficaz. Pero cando falamos de pechar ocio nocturno, cando falamos de reunións familiares, que se magnifica todo. É dicir, o 99% da poboación estamos cumplindo 100%. Estamos cumplindo perfectamente todo o que nos din. Hai un 1%, un 2%, un 0,3% que incumplen, pero que xa iban a incumplir fixeras o que fixeras. Mascarilla, non mascarilla, gel, non gel. É dicir, hai unha proporción determinada en todas as poblacións diana de xente que vai incumplir a norma. Pero eso tamén o saben os que teñen que tomar decisións. Os políticos que nos gobernan saben que vai haber un tanto por cento. Tendrás que poñer o foco en ese tanto por cento de irresponsables, ou en ese tanto por cento de xente que pasa e que a mí non me va a afectar nunca, hasta que xa sabemos que un dos que estaban en Colón xa está en UCI. Hasta que o sabemos. Supoño que non dixo que non quería que o atenderan, pero está en UCI, de entrada. Ben, entón, si o foco se pon no 1% de irresponsables, pois non teñen por que pagar xustos por pecadores. Tú non podes cerrar un... É dicir, a cuestión económica está imperando moito e sabemos que as presións son moi amplas. As presións económicas son tremendas para os políticos que teñen que tomar decisións, pero están aí e se lles paga para que as tomen. E o que non pode ser é que paguen xustos por pecadores. E aquí pechamos todo ocio, é dicir, pecharás o ocio onde hai irresponsables ou regularás o ocio con como sexa, pero claro, a economía tampouco pode estar pechada meses e meses e meses, pero a xente tampouco pode morrer día a día un montón dela por culpa de non cumplir unhas normas. E mentras non teñamos, por eso, poñer prazos, falar por falar. No, ata que teñamos un tratamento eficaz, cousa que vai para largo, porque insistimos que é un virus e un virus descoñecido, ou ata que teñamos unha vacina eficaz que tarda. Non porque a vacina sea fácil ou difícil de facer, sino porque hai que ver que é eficaz e que non provoca efectos secundarios que sean peores que o que estamos tratando de resolver. Xosé María Dios Díez, moitísimas grazas de novo polo teu tempo, a túa atención e as túas explicacións que sempre son moi útiles. Moitas grazas. Espero que vos valera para algo. Moi ben. E a seguir pelexando. E a seguir pelexando, que me consta que os programas que estás facendo, os vídeos que estás facendo, nos están aportando moito a todos. Non quedan en baldío. Bueno, alégrome moito que sea así.